Pois de seguido falamos de turismo, de como foi esta Semana Santa na cidade, pero en primeiro lugar arrancamos hoxe cunha despedida. Recibimos nos nosos estudios o reitor da Universidade de Santiago, reitor Saínte. Antonio López, que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Moi bo día. Benvido novamente á súa casa. Última semana xa no cargo, últimos días. É vostede de despedidas ou é dos que adoita marchar sen facer moito ruído? Bueno, o mellor é marchar sin facer moito ruído, con tranquilidade, con normalidade, sobre todo cando nun caso como este, pois isto é sabido e coñecido dende fai moito tempo e, polo tanto, pois é unha salida absolutamente normal, natural e ben, sen maior problema. Pecha unha etapa importante. Que universidade nos deixa? Bueno, pechamos efectivamente case que un pouquiño menos de 8 anos, 2 mandatos de 4 anos como reitor, e deixamos unha universidade, eu xo dixen máis dunha ocasión, me parece que mellor que a que recollemos fai agora 8 anos. Ese é o obxectivo de calquera persoa que chegue a liderar a universidade, deixalo un pouquiño mellor que a que encontre cando el chegou, non? Por que que datos podemos dar para avalar esta idea? Bueno, lembro que na toma de posesión, o 5 de xuño do 2018, pois eu falaba de que a universidade pois necesitaba un saneamento financeiro, necesitaba unha aposta importante polo relevo xeracional e tamén había pois que loitar por defender a propia autonomía da universidade nas relacións coas outras institucións. Bueno, me parece que esas que eran tres eixos de actuación, pois son hoxe algúns nos que podemos apreciar pois esa melloría da situación, non? No ámbito económico, pois basta salientar, así hai 8 anos a universidade tiña unha débeda de 27 millóns, a día de hoxe son só 9 millóns que ademais nos serviron a través do refinanciamento para poder levar a cabo a obra da nova Facultade de Farmacia sin necesidade de ter que incrementar a débeda da propia universidade. É a primeira vez que a universidade se mete en un proxecto desta magnitude sin incurrir en débeda para o futuro, non? Eso está funcionando, un plan de financiamento que xustamente remata este ano, que seguramente haberá que prorrogar, porque precisamente os cambios de goberno, tanto aquí como en Vigo, van dificultar que no 27 teñamos un novo plan de financiamento, pero a universidade funcionando con resultados positivos ao longo destes 8 anos, coa excepción do que foi o ano da pandemia, porque foi todo unha cousa extraordinaria, pero ben, logo no tema de relevo xeracional, que era outra peza fundamental, pois se crearon ao longo deste tempo pois 1.295 prazas de profesorado, se crearon máis de 760 prazas de persoal técnico de xestión, administración e servicios, e iso fai que pois se afrontase con claridade ese reto que tiñamos de facer fronte ao elevado número de xubilacións tanto no PTXAS como no persoal docente e investigador. Non está resolto aí todo, hai que seguir actuando de cara ao futuro, porque isto é un proceso que vai a continuar. Estamos nun proceso onde incluso se van a incrementar as xubilacións de aquí ao finais da década na que estamos, non? O sea que demos un primeiro paso e temos que seguir actuando nesa liña, non? Que espiña lle queda cravada? Se quedou algunha, claro. Bueno, pois sempre a un lle gustaría facer máis cousas das que fixo, das que tiña na cabeza e non se puideron levar a cabo. Algúnas teñen unha explicación moi clara dende o punto de vista financeiro. Todo o que ten que ver con operacións de infraestructuras pois levan moito máis tempo e ademais necesitan uns recursos para poder leválas a cabo que fai que haxa que programamos actuacións que quedan pendentes de facer, pois estoume referindo a rehabilitación da Facultade de Medicina ou rehabilitación da Facultade de Xeografía e Historia, están as obras pouco a pouco avanzando por fases, estoume referindo á unificación da Facultade de Ciencias de Educación, que ahora mesmo temos repartida entre o Campus Sur e o Campus Norte e hai un proxecto para levala reunificala. En Lugo, o traslado da Facultade de Formación do Profesorado ao campus. Bueno, claro, todas estas son obras nos que, ademais de o tempo que levan os proxectos, está a necesidade de recursos que tivemos que focalizar para facer frente ao que era o obxectivo prioritario número 1, que era a Facultade de Farmacia. Quizáis o maior logro, non? Esa primeira pedra da nova Facultade de Farmacia, ese novo campus de Bueno, era un compromiso clarísimo da universidade que asumiu non só do equipo de goberno, sino que asumiu toda a universidade según chegamos na aprobación do plan de actuación en materia de infraestructuras. O obxectivo número 1
tanto no claustro como no Consello de Goberno, foi establecido na dotación dun novo edificio para a Facultade de Farmacia. Está en marcha, me parece que as obras están avanzando razonablemente ben, e bueno, pois hai que calcular que no plazo previsto, días arriba, días abaixo, se poida rematar as obras, lóxicamente, alá polo curso 27-28. O tema da vivenda cree que é un dos principais retos que debe abordar agora a nova reitora? Temos un grave problema. Bueno, temos un grave problema de vivenda, pero eu aí penso que tampouco se pode botar en riba nin da reitora nin da universidade a solución a ese problema, que é un problema estrutural xeral da sociedade na que estamos, non? E, ademais, a nosa universidade pois é das que máis esforzo fai en ese punto de todo o país, neste caso entendendo de toda España. É dicir, en relación ao número de alumnos que temos, a porcentaxe, a ratio de residencias propias da universidade que poñemos no mercado, estamos falando máis de 1000, e que xestionamos e que ademais poñemos a uns precios que teñen que ver coa situación económica das familias, ofrecendo cuartos por entre 48 e 62 euros, según sexa doble ou individual. Ese é un esforzo enorme que está facendo a universidade e que me parece que ten que seguir facendo. É certo, pero aínda así é insuficiente. Claro que é insuficiente, pero non se pode botar en riba da universidade a solución a un problema que vai moito máis alá da universidade. Non é un problema só dos estudantes universitarios, é un problema da xuventude, é un problema das persoas de mediana idade, é un problema dos maiores, o poder acceder a unha vivenda digna. Quizáis non tanto da xuventude xa, Xa, por eso é un problema global. A universidade ten que facer a súa parte, eu penso que a está facendo, e sobre todo tenemos que, se se plantea un tema no que teñan que actuar as universidades, cada unha terá que dar conta dos que fai, e a nosa ten un compromiso clarísimo para resolver e atender esa necesidade, que ademais é esencial para a universidade, esencial para a igualdade de oportunidades, e ademais é boa tamén para a propia formación dos universitarios. A nosa universidade pois fai casi 100 anos conta con residencias universitarias porque un reitor alá nos anos 30 entendeu que a universidade tiña que ser algo máis que aulas e laboratorios, e tamén tiña que haber espazos para convivencia, residencia, etc. E por iso temos o que temos hoxe, non? O estado do campus, fixeronse cousas, certo, neste mandato, pero segue sendo francamente mellorable. Outra das cuestións que habería que abordar. Sí, outra das cuestións que queda pendente é unha cuestión máis procedimental que outra cousa, que é formalizar a cesión dos viais e beirarrúas do campus, que se fixo a través de convenios unhos alá a mediados dos anos 80 e despois que se reiterou no ano 2005, cederllos ao Concello para que o Concello, ademais, asuma tamén as obras de reparación, mantemento destes espacios viais e beirarrúas do campus, igual que asume a xestión do aparcamento que se fai ali, non? Eso está sin facer, ten as súas complicacións, entendo que todo isto leva máis tempo do que un se imagina, pero me parece que é unha cuestión prioritaria darlle unha solución formal a eso. Pero é algo que se intentou facer. Sempre, sí, non, e todo o mundo estamos de acordo en que hai que facelo, Universidade e Concello, pero que non chegamos a ser quen de facelo a toda agora. E por que encalla iso? O problema fundamental que nos din é un problema técnico e é, sobre todo, identificar ben non só o que son beirarrúas e viais, que sería fácil, sino todo o que ten que ver con servicios e canalizacións que hai nas beirarrúas, nos viais, etc., co cual afecta a concesionarios de servicios, etc., etc. Ese parece que é a gran dificultade que estamos tendo. É dicir, hai vontade de facelo. Sí, eu non teño dúbida que hai vontade de facelo, pero, efectivamente, nos está levando moito máis tempo do que era razonable, non? Bueno, pois a nova reitora, Rosa Crujeiras, temos toma de posesión este venres. Deulle vostede algún consello que nos poda contar? Vamos a ver, eu trasladeille toda a información, levamos falando moito dende o día seguinte á segunda votación, pois tivemos numerosos encontros falando das cuestións que quedan en riba da mesa, etc., etc. Consellos, quizás non é o momento de dar consellos, eu dou a miña opinión cando me piden, alguén me ten preguntado que lle diría, bueno, eu penso que algo que é fundamental para un reitor ou para unha reitora,
pero non tanto como consello, sino unha reflexión froito destes anos de experiencia, e que é moi importante saber xestionar equipos e delegar. É dicir, o que non pode o reitor é asumir para sí todos os problemas e todos os temas, porque é imposible. Si é moi importante contar cun bo equipo e saber delegar pois responsabilidades en ese equipo. Non é tanto un consello como a experiencia miña vivido ao longo destes anos, non, que pode servir ou non. Que non é tan doado ás veces delegar. Ás veces costa, seguramente que sí, pero, bueno, pois aquí, nunha institución desta magnitude, en termos de persoal, económicos, etc., está claro que un non pode estar en todos os problemas, e se está, o fará mal. É fundamental, pois, parcelar, repartir e dar xogo para que outros asuman tamén as responsabilidades, non? Temos que ir finalizando, pero vostede admitiu públicamente creo que foi cando estaba xa rematando a campaña electoral, que estaba sorprendido co dura que fora esta campaña. Sí, houve cousas que non me gustaron, igual que creo que non lle gustaron a maioría da comunidade universitaria, sí. Eu decía sempre con certo orgullo que éramos quen na universidade de competir, de loitar, eleccións, etc., pero sempre dentro dun marco dunha convivencia pois moi razonable, non? E houve algunhas cuestións, bueno, seguramente tenen explicación polo uso e a proliferación das redes sociais, onde baixo un certo anonimato se poden dicir cousas que en outro contexto non se dirían, que ata agora non eran moi propias das campañas universitarias, non? Eu, unha das cousas que me parece que é un dos retos que ten a nova reitora é, pois, tamén ten unha posición de partida moi boa, que é un apoio moi maioritario da comunidade universitaria, e un dos retos que ten que ver, que ten que diante, eu penso que é precisamente superar tamén esas pequenas cousas que poden xurdir aí durante a campaña e tratar de recompoñer entendemento, confianza, colaboración de todos para o futuro da universidade. Quere que xa quedou atrás todo iso ou ainda non? Bueno, seguramente ao mellor leva un pouquiño máis de tempo e botarse a andar e, bueno, e demostrar tamén pois que esa xenerosidade que é fácil de demostrar cando un gaña con esa solvencia coa que gañou a reitora Crujeiras. Bueno, xa sei, non lo dicía ao inicio que non lle gustan as despedidas, pero toca despedirse a lo menos dos nosos ointes, aínda que esta sempre será a súa casa e queda a porta de Onda Cero aberta para o reitor López, seguirá sendo o reitor López. Como se atopa persoalmente? Pois moi ben, debo dicir que con absoluta tranquilidade. Escoitei bastantes comentarios nestes últimos tempos de xente que me dicía que me mellorara a cara pois desde que se botou a andar o proceso electoral. Non sei se chega a tanto, pero sí que o tiña moi claro, hasta aquí chegaba, aquí nos íbamos, e, bueno, pois é unha despedida pois absolutamente satisfactoria, coa idea de que, bueno, cumplimos un reto que tiñamos por diante, fixemos cousas, quedaron cousas por facer, obviamente, pero me parece que o bo pesa moito máis que o que quedou por facer, e o que dicíamos, me parece que razonablemente deixamos unha universidade mellor que a que atopamos, co cual, pois, moi satisfactorio. Non sei se lle mellorou a cara ou non, pero máis relaxado sí que lle vexo. Pois eso pode ser parte da melloría da cara tamén, non? E que ten que ver con este momento no que Vai estamos. seguir vostede na universidade? Por suposto que sí. Non marcha. Vou a seguir na universidade, tratarei como de non estorbar, senón de seguir facendo aquilo que me gusta, pois traballando na miña facultade, cos meus alumnos, nas clases, facendo tamén, pois, retomando un pouco isto da investigación, e, bueno, disfrutando moito como disfrutei sempre desa actividade docente, que é fundamental, algo do que botei de menos estes anos. Bueno, pois a seguir disfrutando desta nova etapa que agora inicia ou retoma, mellor dito. Agardo que sexa máis tranquila. O dito, que aquí lle agardamos que non sexa esta última visita, cando vostede queira, que esta é a súa casa. A porta queda aberta. Pois moitísimas gracias polo ofrecemento e grazas sempre polo cariño e o bon trato que recibín nesta casa, e estarei ao vosso dispor sempre para o que considerades, no que podamos axudar, aí estamos. Moi amable, graciñas, un saudiño. Moi bo día. Mediodía, 52 minutos.